Los nenos de 3 anos, B, e vamos a recitarvos un miniconto. Preparados? Escoitade para saber de que trata esta historia. Una, dos e tres. Había unha vaca que se chamaba Moria. Morreu a vaca e acabou a historia. Somos os nenos de 3 anos A, verdad? Que os van a contar unha mini historia. E vai vos a decir, Álvaro, que tedes que facer. A ver, Álvaro, dille aquí. Aquí. Pero como se titula primeiro? Dille, por conta. Este conto titulas o Cancillo. E ahora aí, que? Aquí tentes que debuxar un debuxo do conto. Do que vai a falar, O conto. do que vai a falar o conto, vale? Aí tendes que facer un debuxo. A ver, ¿estáis preparados? Cuidado para eles, A ver.